do orden do día, que é a modificación da ordenanza da venta ambulante sobre infraccións e sancións. Aquí tamén hubo unha pequena modificación. Aí antes da proposta, dicir que ayer foi entregado o documento, foi corregido tamén, eu entendía que se enviara a todos os grupos, pero bueno, simplemente é a proposta que tedes, pero hai simplemente esta frase: a carencia de exposición ao público da licencia. É o que se puso a alegación, a outra parte da alegación. A esta parte da alegación. Lo máis todo está como se vos entregou, pero faltaba isto que mirades aquí marcado, que simplemente dice, é unha alegación que fixeron, que a carencia da exposición ao público da licencia. E agora paso a ler todo, que falta grave, pois... En data 14/2014, o Consello de Promoción Económica realiza a proposta da modificación da ordenanza de venda ambulante do Concello de Moaña, emitido o informe por a Secretaría de Data e emítese tamén a nova proposta con data 27/2014. A Ordenanza Municipal de Venta Ambulante do Concello de Moaña ten aprobado polo Pleno da Corporación na sesión de data 4/12/2003, publicada no boletín número 244, e posteriormente na sesión 4/11/2010, a Corporación modificou dita ordenanza publicando no BOP 240. O Pleno da Corporación en sesión de data 30/2014 acordou no punto 6 da orden do día a modificación da ordenanza de venta ambulante no relativo á modificación dos artigos 24 e 25 no referente ás infraccións e sancións. Con data 27/5/2014 publicouse no boletín oficial da provincia número 100 de data 27/5/2014 o dito relativo á exposición pública de dito acordo, otorgando un prazo de 30 días hábiles a efecto da presentación, reclamación ou subsestión. Con data 24/6/2014, o registro de entrada número 4212, don Julio Vara Juncal presenta o escrito no que se opón á modificación da ordenanza por ser contraria ao dereito de contrair os principios fundamentais do dereito europeo e constitucional, utilizar a libre circulación dos traballadores e atentar coa sanción das propostas contra o principio de proporcionalidade e racionalidade. Con data 10/9/2014 emitiuse un informe polo secretario no que se concluye que a modificación do artigo 24 da Ordenanza Fiscal da Venta Ambulante do Concello de Moaña proposta se adáptase á cualificación das infraccións e sancións en virtude do previsto no artigo 105 da Lei 13/2010, 27 de decembro do Comercio Interior de Galicia, como infraccións graves e coas cuantías das sancións que se propoñen no artigo 25 da Ordenanza, adaptándose ao artigo 141 da Lei 7 de 1965, logo da modificación introducida polo apartado 4 do artigo 1º da Lei 57/2003 do 6 de decembro. Por todo exposto, propónse desestimar a alegación presentada por don Julio Vara Juncal de data 24/2014 contra o acordo do Pleno da Corporación de data 30/2014.6, no que se aprobou a modificación da ordenanza de venta ambulante do Concello de Moaña no relativo ás infraccións e sancións e aprobar definitivamente a citada modificación. Respecto á alegación da Asociación Galega de Ambulantes Autónomos, acéptase e inclúyese no artigo 24.4 da vigente ordenanza. Propónse a adopción polo Pleno do seguinte acordo. Primeiro, modificar os artículos 24 e 25 da vigente ordenanza municipal da venta ambulante do Concello de Moaña, que queda derrotada do seguinte xeito. Artigo 24. Infraccións e sancións. Serán faltas graves, engades, practicar a venda fora dos perímetros ou lugares autorizados ou con transcripción dos días e horarios establecidos. Practicar a venda de calquer persoa non autorizada por este Concello ou comerciante que incumpra os requisitos establecidos na presente ordenanza reguladora. E serían faltas moi graves, engádese, negarse ou resistirse a suministrar datos ou a facilitar a información requerida polas autoridades aos seus asentes no exercicio das súas funcións de inspección, cando efectuase a través da violencia física ou verbal ou calquera outra forma de presión. Recidir na comisión de infraccións graves. Recidir
E despois, bueno, que vos comentaba que é o que se puso máis da proposta que se entregou o Grupo Soller, a carencia de exposición ao público da letra. Entenderase por reincidencia a Comisión no período dun ano de máis dunha infracción da mesma natureza cando así fose declarado por resolución firme. Non obstante, sinalado no apartado anterior, para cualificar unha infracción como moi grave, só se ten que atenderá a reincidencia en infraccións graves e a reincidencia en infraccións leves só determinará que unha infracción deste tipo sexa cualificada como grave cando se incorre en máis de dúas infraccións de carácter leve, cando así o fose declarado por resolución firme. O artigo 25, que é o das sancións, conleva, primeira, por faltas leves, multas de 100 a 750 euros. 2. Por faltas graves, multas de 1000 a 1500 euros. 3. Por faltas moi graves, multas de 1500 a 3000 euros. Segundo, publicar esta modificación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra para a súa entrada en vigor. Intervención? Para fixar posición únicamente. Iso si que é autoridade, alcalde. Sí, señor. Recordar simplemente como foi a modificación desta ordenanza neste punto, no apartado de infraccións e sancións, que é moi clarificador, un bo exemplo de como funciona este goberno municipal. Resulta que hai un ano, 15 meses aproximadamente, saltou un problema como foi a aparición dun montón de furgonetas de venda por os barrios de produtos frescos, en concreto de peixe, sen autorización e a marxe da lei. Naturalmente, os que teñen posto na praza enfadáronse profundamente e aqueles que ao final resultaba que eran moi pouquiños que estaban practicando ese tipo de venda en camións refrigerados que levaban xa anos practicándoa, tamén se enfadaron moitísimo, pasar de ser 2 de pronto a ver 7 camións por aí dando voltas, 5 deles indo onde lles daba a gana e cando lles daba a gana, e sendo ademais aparentemente, eu non investiguei, pero tampouco ninguén me desmentiu, dun único propietario, é dicir, un emporio da venda en fresco polos barrios. Entón, naturalmente, os máis afectados enfadáronse, trasladaron o enfado á concelleira, no seu momento, e o alcalde, que aínda tardaron en reaccionar, pero ao final tamén se enfadaron, ou así dixeron que se enfadaran, e empezaron a dar instruccións á policía local para que capturase os infractores, os detivese e incluso en algún caso que lles requisase a mercancía. Aí empezou a cousa. Entón, como tratar o problema? A alguén se lle ocorreu, pois nada, modificar o regime de sancións para poder empurar, ben empurados, a eses infractores. Entón, todo o mundo se puxo a aplaudir coas orellas. Na Praza de Abaixo aplaudiron coas orellas, os que vendían máis ou menos legalmente aplaudiron coas orellas e ala vai a tramitación da ordenanza, cousa na que se leva prácticamente un ano, se non me confundo. Porque a modificación tratábase de meterlle unhas multas de padre e señor mío aos infractores. Naquel momento, e na actualidade, tamén ninguén se deu conta, non se deron conta, e nos advertímoslo, que ese sistema de infraccións, esas sancións, non eran de aplicación únicamente aos que vendían de maneira ilegal e irregular polos barrios, senón que era de aplicación a todos os comercios municipais autorizados polo Concello. É dicir, era de aplicación a todos os postos da praza, era de aplicación ao mercadillo
era de aplicación naturalmente a quen vendía con coches de transporte. Era para todos. Ninguén dixo nada, chegamos hoxe e aínda ninguén dixo nada. Resulta que as infraccións pasan a ser por faltas leves de 100 a 750 euros, por faltas graves de 1.000 a 1.500 euros e por faltas moi graves de 1.500 a 3.000 euros. O secretario informa e di que efectivamente as multas se adaptan á legalidade, é dicir, son o máximo legal permitido. Son o máximo legal permitido. O que hai que ver é a que se van a aplicar, a que tipo de infracción se vai a aplicar. Porque estou pensando na máis grave infracción, que podades imaginar, pois que penso que pode cometer, que é ademais un atentado contra a salubridade pública, que sería a venda de produtos frescos en malas condicións sanitarias. Resulta que o home ou a muller leva 100 euros de chinchos na patela e resulta que lle meten unha multa que ten que ser como mínimo de 1.500 euros. 1.500 euros. Hai unha desproporción enorme entre as infraccións que se poden cometer de acordo coa venda que se practica no Concello de Moaña, non digo noutros concellos, pero no Concello de Moaña, e as infraccións que se propoñen. Unha desproporción absoluta, algo que un regime de infraccións non pode consentir, e que incluso aquela que se lle marque esa infracción no seu momento recurrirá. Pensade que naqueles casos en que as infraccións teñen maior punición económica, maior castigo económico, que son as infraccións urbanísticas, cada infracción só pode ser perseguida ata a cantidade máxima de 1.000 euros. É dicir, ti daslle un alto á casa a escondidas ou faz ao cierre no medio da carretera, e se consigues facelo, o alcalde diche para a obra, non se adapta a licencia ou non ten licencia, e el sigue como medida coercitiva, se lle poden meter 1.000 euros. Sin embargo, se te pillan con media patela de chinchos, pois podenche meter como mínimo, teñen que meterse, ou pasan de ti, ou como mínimo che meten 1.500. Creo que a desproporción asusta. Entón, nos vamos advertindo isto ao goberno municipal, que nos parecía fora de lugar e que habería que buscar un regime de sancións. Efectivamente, o que había, o mellor era demasiado escaso, era demasiado permisivo, o mellor había que revisalas e amplialas lixeiramente ou amplamente, porque habería campo suficiente para facelo e atender desde o noso punto de vista ao criterio de mínima xustiza e proporción. Non nos fixeron un caso, como tantas veces, e aquí está o resultado. Para o noso asombro, ninguén veu a queixarse. Só este señor, que non sei quen é, desde logo, a nós nos pediu consello e nos demos, se lle ocorreu presentar unha alegación dicindo que o regime de sancións era totalmente desproporcionado. Pero nin os vendedores da Praza de Abastos, nin os vendedores do mercadillo, nin, por suposto, os que venden en frío, legal e ilegalmente, viñeron a queixarse. Nin se queixaron, nin presentaron a alegación, nin nada. É dicir, aceptaron. Co cal, temos que dicir que o comunicado delegado, eu particularmente, neste caso, como portavoz, síntome totalmente desautorizado, perplexo e desautorizado. Para que van dicir as cousas se non lle interesan a ninguén? Despois poñeme a pensar e doume conta por qué. Por esa famosa frase que o representante dos vendedores ambulantes nos deu para poñer nunha lápida. As leis fanse as ordenanzas, as sancións neste caso, sen adaptarse á lei nin ao sentido común, pero despois, como tampouco ninguén as vai cumprir, non pasa nada. Porque, a ver quen vai ser o alcalde, que non lle vai tremer o pulso
por meterlle unha infracción de 1.500 euros a non ser un señor que odie moito e lle dea un sopapo a él na cara. Eu creo que se lle daba ao concelleiro ou concelleiro, por suposto da oposición nada, e lo felicita, pero do goberno, é que non é capaz de meterlle 1.500 euros, é unha barbaridade, iso entende o calquera. Co cal que estamos aprobando un regime de sancións que despois non se vai aplicar nunca, nunca. Estamos, en realidade, facendo o parvo e engañando o mundo. E remato a miña historia. Tramitanos un montón de papeles, vamos a meterlle uns puros aos vendedores de peixe, carne e queixo que se van a acordar de nós e de quen nos fundou. Iso sí, siguen vendendo os camións de frío de maneira ilegal. Siguen vendendo, o que se intentaba impedir, sigue igual. E eu animaríame a apostar, seguirá. Bueno, ben como explicaba o señor Millán, esta situación se crea a partir dunha proliferación da venda ilegal, principalmente no peixe. Se mantiveron varias reunións entre os colectivos, supostamente tamén había consenso neste tema. Nos mesmos estamos de acordo en que decir que venda ilegalmente hai que sancionar, porque é unha competencia incluso desleal para que paga os seus impostos. En esa mesma liña nos pronunciamos no pleno no que se puso esa aprobación parcial desta modificación. Agora ben, nos siguen entrando dudas de como queda isto, volvemos ao mesmo, tras como queda isto a non estar adaptada totalmente a ordenanza á lei de comercio. Seguimos con a mesma cuestión. Nos estamos de acordo no que hai que combatir a venda ilegal, que non se pode permitir unha competencia desleal cos medios existentes, é dicir, agora mesmo tamén hai medios para combatir esa venda ilegal e non se está facendo nada. Exiximos que se cumpra a ordenanza agora mesmo vigente, e nos gustaría que a aprobación da ordenanza sí que supoñe un cambio nesta forma de realizar este tipo de actividade. Por a nosa parte nos sigue quedando dudas sobre a aplicación legal da ordenanza, como vai quedar tras esta adaptación parcial. Polo tanto, vamos a absternos por as dudas sobre a aplicación. Nos, como decimos no punto anterior, non sei se esta modificación do punto anterior foi unha modificación que en ese momento por la proliferación de ambulantes que estaba relacionado con os primeros tráficos, era unha forma de competencia desleal que se linea cos demais comerciantes e se quiso regular, pois se trouxe esta modificación. No referente á adaptación da lei, non sei se o secretario nos pode volver a explicar, se interferirían de algún xeito coa aplicación, pero entendemos que non interferiría este punto tampouco con o anterior. As ordenanzas e as leis, mentras non son derogadas, son de aplicación, mentras non exista en fundación unha sentencia judicial que declare nula aplicación dunha parte da norma. Mentras está en vigor, está en vigor. Outra cousa que pode entrar en contradicción a algún aspecto con algo da lei, en ese aspecto concreto onde pode ser de dudosa aplicabilidade, pero no caso das sancións que se tratan aquí están adaptadas á lei 785 e á lei de comercio de Galicia. Igual que se anterior, nestes puntos, polo menos non entra en contradicción. Na nesta intervención pasamos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Pero aplicade, está desaplicada.